acompañado da alcaldesa María Xosé Alfonso e o edil de obras Xosé Manuel Quintela. O vídeo rodeiro coñeceu de primeira man o resultado das obras levadas a cabo nos lugares de San Xián e Pando, na parroquia de Torea. A actuación consistiu basicamente no acondicionamento e ampliación do camiño que une ambos núcleos. Unhas obras que, segundo sinalou a propia rexedora, eran moi necesarias, xa que veu a mellorar as necesidades destas dúas aldeas. É unha obra que, como xa lle estamos comentando, se fai en 3 anualidades. Empezamos no 2016 aproveitando a subvención de Agader da Xunta do Plan Marco para lle facilitar o acceso aos veciños do lugar de Pando que tiñan verdadeiras dificultades para acceder con ambulancias, o suministro de butano, por exemplo, e incluso no día a día o acceso a verdade que estaba bastante dañado. É unha obra que se fai con moito cariño, como se pode apreciar, con moi bo acabado, porque entendemos que o rural necesita este tipo de actuacións que o dignifiquen. Sempre falamos da calidade de vida no rural e de que hai que apostar polo rural, e creo que esta é unha actuación na que se ve que se aposta polo rural. As obras foron realizadas con cargo ao Plan Marco de Mellora de Camiños Municipais e Acceso a Explotacións Agrarias da Consellería de Medio Rural. Un plan que supuxo un investimento global nas últimas anualidades en muros duns 130.000 euros. Unha cantidade, segundo el, importante, que se engloba nos máis de 543.000 euros do Agader, distribuídos nos concellos das comarcas do Barbanza e Muros Noia, nestas dúas anualidades. A Xunta de Galicia é das poucas comunidades de España que ten unha liña aberta de axudas aos concellos do rural para facilitar que melloren as súas infraestructuras, para facilitar que melloren a calidade de vida dos veciños, e destacar sobre todo que nesta comarca vamos a destinar a través deste programa no ano 2018 algo máis de 540.000 euros para que todos os concellos poidan facer un plan de mellora do medio rural, igual que se fai aquí no Concello de Muros, e son 540.000 euros por ano destinados sobre todo a eso, a mellorar e facer máis cómoda a vida no medio rural.